Está de lo vendo, Está de lo vendo. Son as 6:21 da tarde e chegou Santa Claus, Papá Noel, ao voltas co prato. Así que, a ver que nos trae de receita no día de hoxe. Benvido, Benvido. Hai outro aplauso. Bueno, señoras, señores, que son as 6:22 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se ainda non nos seguides nas redes sociais, por favor, @Voltas co Prato, porque aí están todas as receitas que facemos todos os días do ano. E atención, porque se temos que pedir cousas, imos pedir a Papá Noel 2 cociñeros espectaculares. Que pase, por favor, Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Pero tan mal me portei que me trouxo Papá Noel estos agasallos. Que suerte tu veches. Podía echar el traído carbón. Sí. Correcto. Bueno, mira pai. De verdad. Bueno, Xulio, que? Onte moi ben, Arzúa, Sí, buah, menuda acollida máis cálida. Presentamos no día de onte o libro en Arzúa, na librería Anagrama, e a verdade é que foi un exitazo. Sí. Estaba cheo de xente, sí. E todo o mundo... Os primos todos recañotos. Cantos libros vendestes? Pois un por Todos deles, menos cinco. Todos Todos menos menos 5. Todos os que había menos 5. Madre mía, Sí. que pasada. Que guai. O sea, a libreira, que ademais é unha rapaciña nova, que a mí encántame que a xente pois aposte polas vilas. Claro, polas vilas, tema da sí, cultura, sí. ademais, está Moi ben. valiente, Sí, abrir moi valente. Pero por que marchas do plano? Tiña que ir tirar un Pero non salgas do plano cando estás Sin salindo do querer, plano. non me botes a bronca. Home, que estuvo moi ben, de verdade, moitísimas Para abrir que me grazas á librería Anagrama. E, por certo, en 15 días máis ou menos estaremos en Bueu, e o 18 En Silleda. En Silleda. Así que, id anotando, se alguén quere que vayamos á súa vila tamén, que se poña en contacto con nós, vale? Que nós imos encantadísimos e encantadísimas. Non sei se Eva, a nosa convidada de hoxe, querería elevarnos á súa vila. Non sei. Preguntamos. Seguro que sí. Non sei. Malo será. Estamos boa xente. De momento, imos ver a receita que nos trae Eva de Narón. Hola boas, que tal? Outra vez por aquí. Estou encantada de vervos. Hoxe é un día moi especial porque o Óscar e eu cumprimos 25 anos de casados. Entón o prato o merece, non? Por que non me facedes un rolo de carne? Eu botolle pemento, chamollor, queixo, ovo cocido, o envolvo todo, fago unha pequena salsa e a olla a presión. Moi sinxelo, xa sabedes que eu vou ao práctico. A ver que me facedes vos. Nos sorprendedes neste día tan especial. Aciñas. Mira. Nos, en que momento entramos neste círculo? Non sei, entramos Ahora xa improviso. sabes. Eva de Narón, que fai 25 anos de casado. Begoña xa arrancou, é que é increíble. No, porque é que non teño paras prisa. quieto, o sea, nin explicache a receta non paras quieto, Fua, a ver, que vas facer, veña? Sí, digo. Madre mía. Digo, Pois mira, veña. vou facer un rolo de tenreira. Ajá. Vale, e vou renchelo cun pouquiño de... Xa que é festa. Vale. Menuda Vou festa, facer 25 anos. cecina, unha babilla de tenreira riquísima. Depois vamos albardar con touciño entrefebrado e pois con queixo de lonchas, pero galego. Estou... Llevo os fermentos do piquillo. Estou sorprendido, porque estás volvendo tolo ao compañeiro cámara do tanto que te moves, porque te anda así. Ten que Cando estar, explica as ten que estar cousas, atento. ten que estar moi atento. E vai ser un rolo de tenreira espectacular, que a verdade é que os rolos para esta época do ano veñen moi ben, non, Xulio? Ti que vas facer? Pois é un de polo. Eu vou facer unha especie de rotí de polo. O rotí é un polo recheo de polo. Non sabía que era polo lecho de polo. Sí, é unha base de polo que cubrimos con uns filetiños de polo para facer un rolo. Por que non vai decir pastrumada en nada desto? Non. Nin amalgama. Mira, a pastromada Nin vai levar amalgama. Ok. o propio polo, 2 queixos galegos diferentes, un poquinho de pan relado e un ovo. Super sinxelo, o sea, máis doado que isto non hai. Moi ben, pois... Económico. Gústame, señoras, señores, como di o título do programa Vaca e Polo, mellor en rolo cociñamos, Vaca e Polo, no Voltas co Prato, marchamos con Begoña Vázquez. Veña, que aquí non ves, xa marchou do plano, Porque É que non para quieta. pensas que é todo moi fácil, pero a vida é un pouco complicada. Home, non Entonces- o único que fixeches foi moverte, non empezaches a facer nada. Aténdeme. Mira, vamos a espalmar ben esta tenreira. Vale. Que eso dixeches que era... Babilla. Babilla, pero iso que é?
é un filete que é moi tenro, tú vas a... Iba a dicir a panadería, vas a carnicería. Se vas á panadería non che van dar babilla. No. Ou sí, non sei. No. Unha panadería carnicería teria que ser. Entonces, vas vamos a alí- estirar, vas alí a encargarlle. E dile, mira, quero uns filetiños de babilla, que é super tenra, Sí que- e nos inda así, vámonos palmar un chisquiño, para que ainda nos quede máis tenro. Isto vale, nos pon día de festa perfectamente, vale? Está moi cara ou non? Por non sei a cando andará, pero andará sobre 10 euros ou así. Máis ou menos. Máis cara está a centola. Non, xa. Pero tamén pon día de festa. No, quero dicir, para o Nadal está ben. O Nadal está ben. Para o Nadal está ben, ou para un domingo de Nadal, sabes? Que a veces venche a familia non o 24 ou 31, Claro. pero venche un fin de semana de Nadal, tal, bueno. Sí. Está ben. Está Mira. moi ben, sí, sí. Además, isto depende do que acompañes. Máis Sempre carne quedará. ou máis carne, xa está. Máis carne ou menos carne, xa está. Mira, vamos a facer así como unha planchiña, Ah, vale? vale. Valo montando Entonces todo. agora vamos a facer unha cousa. Ah, amigo. Vamos a ir metendo. Isto vai estar... Mire, xa solo polos ingredientes que levo, xa sabes que vai estar bo. Vamos a facer aí uns ovos espectaculares, que vas a alucinar. Vamos a facer Fixo- uns ovos en tubo. Fíxome gran... En tubo? Sí, en tubo. Como en tubo? Nun tubo. Vamos a facer un tubo de ovos, porque así, en vez de meter os ovos cocidos, desa maneira que se nos descuadran un pouco, vamos a facer que sean un tubo de ovo. Pero de que tubo falas? Ovos cocidos en tubo, así. Pero- Un churro. un Un churro, churro? un churrito. Pero como que vas facer isto? Depois xa cho ensino. Bueno, a xente da casa que nos chame, 664-483419. Xa sabedes que ese é o teléfono da Voltas co Prato, e se non o sabedes, ora xa o sabedes. Chamade a Voltas co Prato porque, ademais de repartir 50 euriños dunha vez e 50 doutra, como todos os días, no Voltas co Prato a Televisión de Galicia, podedes falarnos das receitas de Nadal, e xa que estamos nesta época de Nadal, no mes de Nadal, pois podes contarnos todo o que queirades. Mira, Mirache ti nesta. No, quero que levantes, mire. Mira pa aquí. Isto... esta é unha parte tamén do que é da pata, Estou na collendo unha mão. vale? É unha parte que é da pata que Fixadevos, se seca nun secadeiro moi parecido ao que é un xamón, pero da pata de tenreira. Isto... Podes probalo se queres. Maravilla. Sí, vale. Un cachiño pequeno, non te Vale, un pases, cacho non te pequeno, cedas, cacho pequeno. Que ahora ven o Nadal. Bueno, vamos alá. Está costa boísimo. Claro que está boísima. Ademais, mira, Saben a fume muitísimo sempre, sí, Mira, a min teñen un gústame. toquiño a fume. Oh. A min gustame moito. Que rica está. Ahora vou a facer os ovos, pero creo que va a ser con Xulio e despois facemos os ovos. A mí non fai falta que veña, Ou non queres que vaya? Pois entón fago os huevos, como tú queiras. Eu estou ben só. Sentimo ofendido, Sentimo ofendido, de verdad. Vai para lá. Adiós, Begoña. Marcha. La vaca. La qué? La vaca. Escoita. ¿Cómo? Aquí é polo. La vaca. Aquí é polo. El pollo. Se quere seguir ali... Vale, perdón. Se quere Pero seguir que a- me puxo a canción Escoita, e viñime arriba, Pero sabes? se quere seguir ali, a mí non me parece mal, No, si Eu foi estou ela aquí. que me botou. Aquí estou de maravilla. Pero foi ela que me botou. Sí. Díxome, pues mira, ahora vas con Xulio. Mentras estabas ali, eu que fixen foi abrir dúas peitugas e dar tamén un martillazo. Ah, fixetes Pa como espalmalas, ela, pero vale? con peituga. Con peituga, dúas peitugas, ves? E espalmalas un pouquinho. Espalmaras un pouquiño para amalgamar unha Moi ca ben. outra, vale? Amalgamar. Bueno, mira, como tiña tres peitugas, dúas utilizámolas para eso e a outra Pícala moi vamos a picada. claro, picámola moi picadiña, non pola máquina do supermercado da carnicería porque nos queda como unha papa. É que o despois- polo se o picas é Claro, certo que queda... como unha papa, entón a min gusta máis a coitelo. Aparte que é moi logo se pica, Pero non alguna vez te has peituga, comentado que a ti gustache máis como queda picado o coitelo. todo. Todo, verdad? A min todo. Sí, sempre. Sí. Ves como me acordo do que dis? Despois dis que non. Bueno, que non atendo. ten días. É que... Entón, mira, isto é, como che dixen, que é super doado. Isto, ademais, non tardamos nada en facelo, Xa verás. Ah, Mira, unha peituga picadiña, vale? Moi ben. Que vamos traer para aquí. pero vai... Quero dicir, cociñarala, ou? Vamos a cociñar dentro da outra peituga. Vai ser peituga dentro... Ah, un rote, claro. Claro, xa chus. Ves? Como non escoita sempre. Moi ben, Mira, limpamos un poquinho a tabla. Estas tablas de madeira, cando se utiliza o polo, sempre é bo rascalas para Moi ben, moi ben. quitarlle toda a atrapallada, vale? Xo dixen, pero, por si acaso vou non repetir que nos chama xente da casa, porque tamén queremos saber se algunha vez fixestes un roti, Xa sabedes, 664-483419, así que, por favor, chamade, fixestes ou non un roti? Algunha vez vistes un rolo como o de Begoña Vázquez? Son cuestións importantes, fundamentais na vida dunha persoa como a de Xulio Mato. A ti non te interesaría saber se a xente fixo rotis? Sí, interesaríame tamén que fixeras caso da miña receita. Sal, pementa negra moída, mira, un poquinho de orego. E como che dixen, vamos a botar
2 queixos galegos, un afumado, un San Simón da Costa. Moi ben. Así, sin medo, que leve, porque Sí, isto é sí. o que vai a facer... Queixo sin medo, sin medo. Eso, mira. E un queixo de vaca curado, vale? Hola. Que rico. Vale. Entón, vai levar un ovo tamén, Para facer a amalgama. para facer a amalgama, Moi moi ben. ben, cañotas. Pois desto, mira, que máis sinxelo que isto non pode ser, cañotas. Ves? Máis sinxelo que isto, mira, mesturamos Hola. todo. Buah. E despois, para unificar todo ben, vamos a utilizar un poquinho de pan relado. Moi ben, Ah, que sí? As dúas recitas de hoxe Mira, son moi de Nadal, super, isto vale para calquera época do ano, Sí, sí. Como se dixe antes, o polo é, de momento, máis económico que temos na carnicería. Entón, mira, con 3 peitugas, facemos para varias persoas. Ti crees que será especial para a nosa convidada que fai as bodas de prata? Home, 25 anos. é por 26, é por 27. Por 28, por 20. Vale para calquera celebración de calquera día do ano, así que imos a chamar. Recibimos cun fortísimo aplauso a Eva de Narón. Un aplauso para ela. Hola, Eva. Arrímate adiante. Arrimo. Moitas Hola, gracias Eva. por vir. Hola, que tal? Moitas gracias por vir de novo. Moi aquí ben. con nós. Moi ben, estou na casa. 25 Sí. anos, Sí, 25, se vi 25, pronto, Sí, sí. Sí, aguantándome a min, Uf. Bueno, é a él. Ti é el. Hombre. Sí, aquí, Hombre, aquí cada un é. aguanta o que podes. Hombre. O que lle deixan. Bueno, É pero- así. Bueno, que 25 anos é unha cifra moi bonita, non? Sí. Para celebrar, a Sí. verdade é que sí, unhas bodas de prata. Eso, E ti pedías algo especial, non? Eso, Pois eu tiña pensado enseñarcho de Xulio, pero como Begoña discutiu comigo, primeiro vou enseñar o Vale, de veña, Begoña. pois, Veña, ala. vamos con Begoña. Vamos con Begoña. Porque Por qué? son así. A ver, Begoña, ela tamén llevar a decir que marche. Ben vida. No, ela non. grazas. A ti... Ademais, Era sou por super quedar. fan dos dous, Ah, sí? Estou encantada. Son os Por teus, moitas gracias. os teus Os favos. favos. Os teus favos, vale, Sí, vale, sí. pois mira, perfecto. Vouche facer un rolo de tenreira. Primeiro, non era Moi boa, ben. porque 25 anos ahora non fai cualquera. Grazas. Entón, vamos facer un roliño de tenreira. Eu que lle botei un pemento de piquiño, depois Que puxenlle ben. un poquinho de cecina Que rico. e un poquinho de queixo. E Moi por ben. vamos Vas corta no queixo. Vou cortar no queixo, si. Pa min, sí. E despois non sei o que facer, porque teño que facer o ovo, porque senón non me vai dar tempo. Entonces, vou vos ensinar a facer un poquinho como se faría un ovo para facer un tubiño. No, ovo nun tubo. Ovo nun tubo. Isto hai que... Isto... Vale, e aquí o que temos é un pouco de fariña, os moldes, por exemplo, de pastelería, poderíamos facer moldes perfectamente con maicena. Ajá. Entón, eu como facer é, para que me quede o roliño Aí, así aí. redondo, Moi ben. Por iniciativa propia, sí, temos suerte. De verdad, é isto traballador. vai queimar. Entón, tes aí fariña, Temos fariña e metiño un biberón neste caso, pero poderíamos facer cun vasiño de tubo. Ahora o que facemos é que escachar os ovos. Aí se vai. che como unha cama, non? Para meter os ovos. Fixenlle claro unha camiña. A fariña despois, como non se vai a manchar, podémola volver a usar. Ai, que truquiño. Bueno, sí. estou alucinando, veu. Queda moi guai, Vale. moi sinxelo, e así vai todo... Tamén o poderíamos bater. Bueno, Se batemos o ovo quedaría todo Xa, amarilliño, así xa, por o xa. medio e tal. Entón o que fago agora é cerrar, así. Aí vai, que se me pega. Begoña. Que? Estás facendo unha cousa moi novedosa, Ah, bueno. Para min. Senón, para Non, min pa tamén min foi. tamén. Aquí sí. Sí, sí. Espera, vou non facer como hai que facer as cousas. No. Atención, Galicia! Begoña Vázquez vai facer ovos nun tubo. Nun tubo. ¡Nun tubo! Vámolo sacar. Madre. Está sacando o tubo! Axúdame aí, sácame este rapidísimo. Saca o tubo. Moi ben. No, digo, o mando do tubo. Antes abriuse, non quero que se me abra. Ai, Dios mío, que Entón, nervio. vamos facer así, e vámolo a cerrar. Vamos dar a Pero que volta. vas facer? Ah! Que locura. Aí vai. Vete, estás fatal da cabeza. Aí vai. Ai, que se me abre, que se me abre. Pero por qué? Por que faz isto? Fago eu porque xa me saliu, Vaise lle abrir. Vai se me abrir. Vete para aquí, gañotas. Ai, vamos Que con me saliu Xulio. o ovo! Vamos con Xulio. Locura Begoña vai total. intentar de novo, perdón, que se estaba vendo perfectamente, perdón. No, xa Begoña liou una. Lieina, sí. Begoña liou una. Ai, vamos con Xulio, Pero vamos. teño aí debaixo. Vamos con Xulio, ai, Dios mío. Non pasou nada. Veña, Bego, Non pasou nada. dalles impresión de cañotas. No, xa non lle dou. Teño aí que feito. Xulio, ti non tes nada raro, non? Eu non Así, teño nada raro. Mira, teño a peituga. Moi Bueno, ben. vouche facer un rolo de polo. De polo. Vale? Entón, mira, abrín as dúas peitugas, espalmeinas, para que quedaran así planiñas, botei un poquinho de sal e un poquinho de pimenta negra. E no recheo, que teño aquí parte del, temos os dous queixos, un poquinho de pan relado, un ovo, tamén sal, pimenta, orego, o sea, sinxelo de todo, é Sí. super rico. E agora que vamos facer é facer o noso rolo. Mira, Ves? vámoslo pegando así. O rolo de Xulio non escapa por aí adiante.
No, pero bueno, Como a Clara de Begoña. Traballar cun ovo cru é moi No, é complicado, complicado, é complicado. Entón, mira, xa temos o noso roliño. E o que vamos a facer é atalo, pero non vamos a atar como sempre. Vamos a atalo por parroquias, vale? Moi ben. Por rodas, porque vámoslo marcar enteiro e despois vámoslo marcar en lonchas. Que galego é este polo, Moi ben. Que se ata por parroquias. Hombre, mira, metémosle un Sí, poquinho sí. de corda por baixo e vamos a facer o primeiro Bueno, que cierre. che parece a No, idea? moi As ben. ideas? Sí, sí, Vamos moi a ben. obviar o do ovo, vale? Vale, De vale. momento obviamos o do ovo. Non pasa nada. Ti simplemente fala dos dous rolos. Xa o teño Non pasa metido, nada. Xa teño Xa o está? metido. Sí, xa Vale, teño. vamos a deixar a Begoña Xa está. que razone aí. Telo. Mira, Tú mira, tes. xa está, mira. Vale, pasa por aí. Pasa aí, Mira, pasa por ves? aí. Ves? Pasa por aí. Mira que Espera, espera. auténtico. Mira, ves? Xa o derfixen un pouco. Moi ben. Pero que fixeches? Aí. Cocíchelo no film? Cocino no fil, sí. Metíchelo no film? Sí, a cocino. Metíchelo a cocer? Pero era a primeira vez que o facía, Tamén o teño que decir. Bueno, vale. O sea, cocíchelo no film, entón quedouche así alongado Sí. para meter dentro. Creo que hasta se pode facer no micro, porque meter nun vaso de tubo e o poder, en 2 minutos telo cocido. Ah, moi ben. Moi ben. Bueno. Aí vai, mira. Mira, ves? Aí vai, agora, Hala. listo. Está tamén chulo ese rolo, Cuidado. Sí, sí. Listo. En Ahora, tempo ¿qué vamos a real os hacer? dous rolos, Sí, moi sí. ben, moi ben. Vou no albardar. Vamos a dar un aplauso aos cociñeros que están pasando un pouco mal. O tema dos rolos, non está sobre todo pasando mal. Begoña, está pasando un pouco mal. Así que lle vamos a dar un pouco de tempo para que vaya organizando. Bueno, Eva, tesme que moi contar cal das dúas receitas levarías ti para Narón para celebrar os teus 25 anos de Eu felizmente casada? teño estómago para os dous, Para os Podo dous? levar os dous. Sí. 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 Estás segura? Sí, sí. Sí. Son 25 anos, hai que alimentarse. E non hai ningún que che tire máis que o outro. A ver, ule moi ben por aquí, Verdad? Eu tamén non penso. Eu Pero tamén non penso. Bueno, por vouche pedir que Sabe, vais á zona de sufridos. ule moi ben, vale? ule moi ben. Veña, un Gracias. aplauso para Eva, que está con nosco na Volta Escoprato no seu 25 aniversario de casada. Ben de Narón. Xulio, creo que me quería contar algo aquí. Sí, mira, vouche contar. Que xa vexo que empezas a ter favoritismo por Begoña. Está saltando algo aí, Mira, eu teño xa o meu. E como utilicei das Begoña, peitugas... espera, Begoña, estáche saltando eso, Tranquilo. Home, tranquilo, está fumeando. Está ben todo. Vale, vale. Mira, como utilicei das peitugas, o que vamos a facer é separalas para que nos colla ben na tixola, porque ahora ímolo selar, vale? Entón, mira, Vale. está atado, despois o que vamos a facer é cortar polo medio das cordas para que non se nos esbarballe, vale? Entón, mira, vamos a marcar. Isto vai mangao, Isto é Vas vento en popa, super sinxelo. Mira que contento estás, Estou contento sempre, Estás, cañetas. pero hoxe estás especialmente feliz. Pero por qué? Non sei. viste, Verme ti. No, o que pasa é que me afeitei, ó. Entón, verme. Pode ser. Veña, Verme mientras outro. tanto, vamos a contar cousiñas a Galicia, señoras e señores, imos para lá, porque estamos en decembro, mes de celebracións e papatorias ao redor dunha mesa, así que é a ocasión ideal para poñer en práctica receitas coas que deixar pampos a amigos e a familiares. A carne rechea sempre triunfa, iso sabémolo todos. A máis clásica é a que vai en rolo, un hit, dende que se fixo famosa a receita lá no século XVIII. Roulade, lle puxeron na France. Pero aquí moitos chamámoslle roti. O primeiro é escoller a peza que máis se vos axeite aos vosos gustos e presupostos. Claro, se optades pola tenreira, a agulla, a faldra ou o corte redondo son perfectos para esta elaboración. Do porco, o lombo ou o solombo, e se sodes máis de polo ou pavo, a peituga ou contramuslos. Cando vayades á carnicería, lembrade contarlles o voso plan. Así xa vos preparan a carne da mellor maneira. Do recheo, xa non vos digo nada. Como arzuán que son, opino que o queixo é sempre unha boa idea. Pero, sendo vos ingredientes, todo me presta. Se queredes un par de ideas, aquí tedes as nosas, que tamén estarán, como sempre, en @voltascoprato. Así que, seguídenos, por favor. A ver como está Begoña. Oxe, Despacio. estou daquela maneira. Eu xa sabía. Estás ben? Sí, sí, pero os nervios comíanme. A ver, Agora xa teño o rolo feito. o aspecto é moi bo. Sí, pero bueno, cuidado, Pasei no mal. Pasaxe mal. Un pouco, sí. Bueno, que va, muller. Xa estou recuperada. Necesitas un abrazo. No, non fai falta. Sí, que lle gusta moito, dalle un. Necesitas un abrazo, non? Unha palmada nas costas. Dice a directora que teño que metelo no forno, pero no. Non o vas meter no Non vou forno. meter no forno. Teño que esperar un pouquiño para metelo no forno. Vou no dourar por todos os lados, vale? Así, porque despois A ver, tárdame máis. eu a tope co que digas ti, No, a mellor un pouquiño de aquí agora. Hai que dourar un pouquiño, vale? Porque está Tes- moi blanquiño. Tes Por nada. Non, tes 8 minutos para que remate o programa. Por non te así que- preocupes, que vou no facer.
Vale, se tío dice. Que presión. Se tío dice, eu fago checar. Ti tamén o ataches, non? Atáchelo tamén como Xulio. Ateino, sí. Aí, Envolvíchelo en touciño. claro. Para darlle esa... A tenreira faise moi rápido, pero bueno, tense que cociñar ese touciño que quede un pouquiño dourado, que queda moi rico. E aquí teño para acompañalo un pouquiño de tomate e un pouquiño de champiñóns. Moi ben. E agora vou cortar uns... Vou cortar un pouquiño e vou meter ao forno. Vamos deixar a Begoña, porque ten as revolucións polas nubes, segura mesmo. E imos con Xulio, porque ademais hai que repartir cartos, así que... Mira, Aquí, que te gusta? Te gusta el pollo, te gusta el pollo. E aquí temos o mellor polo de todos, o polo de Xulio Mato. estes son os que marquei ahora, estes xa están, deixámonos a refriar para que nos corte ben, vale? Ves? Deixamos as dúas cordas aos lados, Ajá. e así non se nos defai. Entón, isto ahora que facemos é así, vai... mételo en toros, Eso. claro. Toros, mételo Para en que se nos toros. remate facer. A ver se nos colle este pequeno, para que o centro tamén se nos faga. Moi ben, Vale, Gustou porque má ten idea. que estar ben pasado. Moi ben, pois vamos repartir cartiños con don Xulio Mato. Veña, contádeme, Galicia, que estades atentos e atentas. Que dous queixos leva o fantástico rolo de Xulio Mato? Leva queixo San Simón e vaca curado. Moi ben, San Simón e vaca curado. 664-483419, chamade ao Voltas co Prado. Temos 50 euriños en xogo. Recordade que dous queixos leva... Mi má, San así me Simón, gusta, que xa, a xente este... Mira que fermosa cor dourada, Veña, imos a Brión. Mari, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Como estás? Hola, Mari. Ben, ben. Bueno, pois se estás ben, contame os dous queixos que lle meteu Xulio Mato ao seu rolo. San Simón e vaca curada. Moi ben, vamos a dar un aplauso a Mari de Brión, que leva 50 euriños para a casa. Moi ben, moi ben. Moi ben. Mari, se tes que escoller unha receita, ti con cal quedas? Que de Begoña. Bueno, Pues gracias. Bueno, pues... pois mire ti, Begoña. Pues que ben. Que de Xulio tamén, que súas, que súas. No, xa. Non intentes arreglar, Mari. É tarde, Mari. Non intentes arreglar agora. Eu fago o que podo, que xe vou moi mal. Que va? Bueno, mandamos un bico grande, gracias por chamar, vale? Vale, igualmente. Veña. Chao. Hasta luego. Chao. Xulio Mato, vai aí anda. Vai moi ben. Mira, estes, bueno, teríamos que esperar a que se nos fixera de todo. Estes tres do centro, para que me probe Mari, xa nos chegan, vale? Porque ahora teño que facer o siguiente paso, que teño que facer a salsiña. Eses catro xa nos van a servir. Moi ben. Pois que lle des caña, está dicindo a directora. Moi Vamos ben. con Begoña Vázquez para que nos conte se vai ben. Ben ou mal, ou Ou vai. regular, ou vai daquela maneira. Mira, vamos meter... Non te rías porque nunca me pasou isto. Ai, Dios. De normal, gracias, Julio. Está desatado, está botado por fora. Pero teño dous que están ben. Pero claro, a recenda... Vou metelos ao forno. A recenda tan ben. É que a Home. recenda moi ben. Claro, a ver, Canto tempo, Os temperatura? ingredientes están aí, despois... Tempo e temperatura, Begoña. Pois uns 6-8 minutos a 180 grados, para que se nos faga un chisquiño de tenreira. Non Que xa temos marcada. Non temos o tempo. No, hoxe xa sei que non teño tempo. Bueno, vamos alá. Agora vamos para sacarlos a despor do forno. Sí. Vamos botar un pouco de manteiga e vamos a empuxar con un pouquiño de aceite para que non se nos queima a manteiga, vale? Escoitas Aí. a presión do... E escoito a presión do reloj porque me están acabando comigo. Escoitei a directora rindo. Ríndose, sí. Me las pagará. Mira, Mira, moi fácil escoita, para facer a salsa moi bonita vai salir ben, non? a salsa, sí. E xa che digo que me vai quedar rico, eh? No, rico sí. A ver. Eu eso sei que vai ser ese. Desmontou os ovos, sí. Desmontou o rolo, sí. Cociña en directo. Ah, Dixen, que hai? pa que vou fazer cambiar? Por claro que sí. Por claro que sí, muller. Claro que sí. Moi ben. Mira, Este é o que ten a televisión en directo, señoras e señores, que ás veces pasan cousas igual que na cociña, ou non? sí, pásanos así. Exactamente. Vou sacar do forno xa. Xa, Sí, xa. xa sendo está. un minuto máis, No, non quero máis minutos. Porque, mira, xa está feito, Ana. Xa está. ¡Tatán! Mira, temos os dous roliños que me quedaron moi chulos. Outro. Entón vámonos a terminar así, e vámonos a salsear un pouquiño. Mira, que brillo colle. Que ben o vende, Oxe, estás, Quedan 2 minutos. Pero, a ver, o aspecto é moi bo. O aspecto é moi bo. Home, claro. A min faime gracia ver como andas dun lado para outro que non paras quieto. Pero xa empezaches a atravesada o Porque programa, tiña veña. moita prisa. Que marcho con Eva de Nerón. Veña, vamos ver ao público da Voltas co Prato, imos con Eva.
De Narón, vamos para aquí. Eu, Eva, vou te dicir unha cousa. Espero que ti estés máis tranquila que Begoña. Un pouco, sí. Por qué? Pero estou sufrindo por ela. Estás sufrindo por ela? Sí, un pouco sí. Un pouco sí. Sí, sí, está... Mira, Porque mira, mira. ademais encántame. Pero mira, que conste que sí, soltouselle. Non se lle fixo ovo, pero mira que aspecto ten o seu rolo, Non, é que ten bo aspecto. Claro. Claro, ese É é o que- conto. ese é o conto. Ten bo aspecto, E bueno, o que teño clarísimo é que vai estar bo de sabor, Sí, seguro, Porque seguro. Os Begoña dous, sabemos- Sí, sí, os dous. Vale, o de Xulio douno, por suposto, porque está seguindo a súa receita Aí, ao pé da letra. veña. Vai encantado, tranquilo, relaxado. Bueno, Como Xulio son eu, parece, como son parece eu. outro. Claro. Pero Begoña sempre sorprende, incluso baixo presión. É así. Aí, É así. aí. Bueno, vámonos levantar, vamos hasta aí. Veña, Parece? sí, Veña, vamos claro. con Xulio Mato. Vamos a dar un aplauso a Eva de Nerón, que está con nosco, 25 anos, de casada. Casi nada. Arrímate aí a Xulio, por favor. Pégate aí, Xulio. Bueno, mira, xa que acaso estou. Que ben gole. Xa que acaso estou, mira, vamos a apagar aí. Begoña, ti é pura, Non lle metas máis presión. Pobre, Pobre. pobre. Xulio, que fixeche unha É que- salsiña, non? Fixen unha salsiña, pues, claro, que como non me rico. faz caso porque te estás rindo de Begoña, pois eu fui facendo. Está Mira, ben. fixen unha salsiña, desglasei con un poquinho de brandy todo que tiñamos na tixola. Ah. Vale, e agora que vamos a facer é ir sacando xa os rolos. Moi ben. Mira que boa pinta teñen, Sí, sí. E quedan ben uniformes, sabes? Non Claro. se despegou nada, nin Non nada. se despegou nada porque pola corda. Claro, Pero pero está que a queda corda. moi ben, incluso moi salado por arriba e por Claro, debaixo, isto, mira, ves esa cor que ten. o día de... Isto é moi doado, por exemplo, o sea, moi bo para ter o día de Nadal, po primeiro de ano, que temos xa o xantar prácticamente listo e non temos que andar madrugando. Claro. pa- Ou para un aniversario. Bueno, Por o exemplo, aniversario. por exemplo. Como os 25 anos de casados, Por tal, exemplo, por Unha roda de exemplo. prata, Nei máis. Madre mía. Sí, sí. O de Xulio está precioso, o de Begoña vai saber ben. O de Begoña Así vai que estar vámonos a ben. arrimar a ela. Eva, arrímate, por favor. Sí, eh. no, pero está moi ben, jova. É que... Isto pode pasarlle a Enriba cualquera. que Que estaba pasa, ben? facendo A ver, que cousas. pasa? Arriba, Pode pasarlle a cualquera, mira. Vamos a poñer moi aquí, ben, mira, co Moi viño. ben. Está moi ben. Mira, está quedou moi ben. dentro. Ao final un ovo Está quedou moi ben, dentro. Moi está moi ben. ben. Está ben, non vamos a Ben. andar aquí Vamos a meténdonos con poñer Begoña aquí, porque sí que E o está que ben. ulen... Sí, sí, ule moi ben. Mira, as erviñas. É así que non se Pois, tosten señoras e moito. señores, están vendo o rolo de Tenreira, perdón, de Begoña Vázquez, viron o rolo de Xulio Mato, así que pide un fortísimo aplauso para os cociñeiros do Voltas co Prato. E agora si, Eva, vamos probar. Vou. Mira que bonito, está moi Mira. bonito. Vamos facer a pregunta de concurso. Con que especies mestura Begoña a manteiga para facer salsa? Romeo e tomillo. Está segura? Romeo e tomillo. Estou seguro, sí, está aí. 664-4834-9, chamada de 50 euriños en xogo. Eva, cando queiras, Sí. podes ir probando xa o de Xulio Mato e o de Begoña xa está a piques de sair do... Está saindo Xa está, xa está. Xa Mira, vai. un tomate, falta un tomate. Aí vai, así está mellor. E aí temos tamén o de Begoña Vázquez, que é verdade que ao final campou Sí, moi ben, sí, verdad? sí, está de maravilla. Bueno, Imos a Ourense. Camila, que tal? Boa tarde. Muy buenas tardes. Veña, contame con que especies mestura Begoña a manteiga para facer a súa salsa. Romeo e tomillo. Moi ben, vamos a dar un aplauso a Camila. Un aplauso para... Felices a todos. E alégrame moito de haber falado contigo, cañotas. Moitas gracias, Camila, de verdad, un bico grande. Igualmente para ti. Taloiño, chao, chao. Gracias. Chao, chao. chao. Bueno, Eva, probache xa o de Begoña tamén? Ai, sí. Ui, pois imos alá. É que isto pode ser histórico, eh? Va a doerme moitísimo No, o no, corazón. atención. Eva de Nerón, 25 anos de casada, ven aquí, pasa o que pasa e ten que escoller. Quen gañou a Voltas co Prato o día de hoxe? Pois o que... Eu tiña aquí unha preferencia porque son superfan de Xulio, pero Pero que? vai gañar. Isto xa é o último, Begoña Vázquez! Aí está! É así, a cocina en directo. Bueno, señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade. Con a Galega, vemos mañá con máis recetas. No Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Chao.